terceira é unha materia troncal de modalidade. Ben, pois xa chegamos ao final de curso. Menos mal, porque que cansada viaxe. Mira, aí ven a tarde como sempre. É todo o día. Hola. Mima, acordádevos o medo que lle tiñamos a algúns profesores cando chegamos. Buah, si, sí, Magali, que broncas nos botaba. Uf. Pero que estáis haciendo? Pero canto tempo levo o gusto falando? Unha barbaridade, eu creo que xa lle medrou o pelo todo. E ir acompañados da maxia do MGB. Xa falastes con Arturo, ten as notas finais? Arturo, ten aínda algunha dúbida nas notas. Arturo, xa tes postas as notas finais? E pa que queres saber se teño as notas? Estes rapaces teñen que ir á universidade. Silencio, por favor. Que non vos estades enterando? A mí a profesora que máis me gustou foi Rosa Mato. Sí, con Rosa aprendimos bastante de física, sobre todo da lei da gravidade. Estaredes ali tranquiliños. Debiches ter en conta a lei da gravitación universal. Leonardo, que me dicides? A min pareceu un gran profesor, aprendi moito con él. Caesme moi ben, pero non aprobarás matemáticas. Pedro. A ver, a mí a que máis me gustou foi Maite, pero ainda confío traballar moito. Que iso que se estoi? Que vai ser? O coro de segundo C, como sempre. Xente canta moi ben, eh? Moito. Recordade, os que teñades que usar calculadora... Estoy aquí esperando a que vengan a buscarme. Tú no te muevas, no me encontrarán. No me encontrarán. Yo me quedo para siempre con mi reina y su bandera. Ya no hay fronteras, me dejaré llevar.